Vamos falar das comisións de festas, porque sí que é verdade que cada vez é máis difícil encontrar xente que se queira meter na comisión de festas, porque encima levas malas contestacións, entón non merece a pena. Vamos a dar un aplauso grande a Eva Iglesias. Venga, Eva Iglesias! Ahora están todos chalados co tema este do fútbol. Como quedou España? Perdeu? Contra quen xogaba? Contra quen? Cabo Verde, España-Cabo Verde. Ostras, tuven eu un mozo de Burela que era de Cabo Verde. Sí, señor. Ese sí que era un pichichi de carallo. Que tal, Palmira? Non me andes na leira, Non me andes na leira. Non me andes na leira. Sei dicir, non me roube o cebolo. Non me roube o cebolo. Ha visto? Que tal? Que pasa, que plantache aguacates ou que? Plantache aguacates ou? No, acabo de botarlle esterco ás fresas. Dei esterco. Sí. A mí gustame máis con nata, pero cada un que lle bote o que queira. Eu aí... Dei aquí, coño. Aquí Ai, na leira. Estou aquí. Trouxenche isto pas toupas. Pa que? Nunca viche isto? Explícalle como vai ali no pau, Eulogio. Pa que é iso? Isto sabe Eulogio. Mira como favorece a cámara Eulogio, mira como... Aí. Moi bien, Eulogio. Xa está, Eulogio. Xa está, moi ben. Eso ahora... O aire isto paca, dá volta e a toupa... Que? Nota vibración na tierra e marcha a toupa. Non teño problema de toupas, No, eu teño toupas a tope na casa. No, eu xa solucionei o tema das toupas. Sí. Non lle meterías veneno, Fixe un Non se pode... genocidio. No. A toupa non se pode matar. Non se lle pode botar veneno, Non lle botei veneno. No. Non lle botei. Eu sabes que pasa? Ahora que a nova lei animal, a toupa consideras animal. Non me jodas. Pero sabes como solucionei eu? Porque dixen eu, a mí non me joden, Entonces eu quería ver a toupa sufrir, de verdad. Entón, sabes que fixen? Collina así na man e enterreina viva. E aí jodina. Entende? Enterreina, pero viva, Xa. Ostra. Bueno, Palmira, tú sabes que nós estamos na comisión, Eulogio e Maseu, non sabes? Somos o da comisión de festas. Eu porque, bueno, estou retirado do meu, que non podo traballar, e Eulogio porque tamén ten unha paga, e entonces entre os dous, como non temos nada que fazer, bueno, estamos na comisión aí. Sí, moi ben. A comisión E de que festas. queredes? Nós aquí non vamos dar para a festa nesta casa, Xa. No, porque xa din o ano pasado, total, para a mierda que trouxestes. Hombre, por Dios, que vergüenza. Viñeron tocar aquí. Por favor, Eulogio, están aplaudindo o insulto. Carajo, hombre, viñeron aquí. O ano pasado viña un grupazo. Viñeron los secretos. Los secretos. Los secretos e ali non se enterou nin Cristo, non había ninguén. Non había. Os secretos. Hoxe non vimos pedir para a festa. Alá? Non vimos pedir para a Alá, festa. que andades pedindo. Non pedimos. Hoxe non pedimos. Como non pedimos? Non estades pedindo cá? Non, hoxe non pedimos carta.
Coño! Debe ser a primeira vez que he pisado a miña casa e non me pedides cartos. Que te ríes? De que te ríes, mona? Ainda ten o Sacho que é etiqueta. Ainda ten etiqueta. É que foi hoxe. Collinoxe. Por favor. Que foi a ferretería. É a primeira vez que vexo un Sacho que é etiqueta. Porque o outro xa o tiña gastado. Palmira, non vimos pedir pa festa. Ai, non? No. Queredes un café ou queredes algo? No, Que queredes? vimos pedir po eclipse. Como po eclipse? Sí, Eclipse? eclipse. Home, non me jodas. Non me jodas, José Antonio, por favor, pero non podes traer as rapaces estas da nueva línea. As chavaliñas estas de Canarias. Cal? Yo quiero que me des un besito nada más. Quiero que me des un beso. Que me vuelva loca y me deje preso. Quiero que me des un beso. No, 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 Un no. beso. Palmira, Que? Palmira, eclipse non é unha orquesta. É lo que é. No, no, eclipse que vai haber un eclipse de sol, que se vai tapar o sol, e eso non se vai repetir hasta o ano 2180. Hostia, pois a ver como chegamos alá, Sí, sí. E cando é o eclipse? O eclipse, bueno, tuvemos que traballar a comisión moi fuerte e metímolo en agosto. Metímolo... Porque é a fecha máis cara tamén. O 12 de agosto. O 12 de Sí, agosto. podía vir en marzo, pero era máis barato, pero preferimos... Metímolo o 12 de agosto. Sí. Eclipse 12 de agosto, sí. 12 de agosto non estou. Aló? Estou ocupada. Aló? Teño as bodas de ouro. O 12 de agosto celebras as bodas de ouro. Celebro as bodas de ouro, sí señor. 50 anos. Palmira, tú estás viuda. Xo sei, Pero Manolo fai 50 anos que morreu e vou no celebrar. Palmira, por favor. Palmira, por favor, céntrate, entra en razón, por favor. E ademais vouche dicir outra cousa. A que hora é o eclipse ese? Puñámolo porque había xente que quería pola mañá, outra xente quería a mediodía. A mí é verdad, un follón, porque a nadie lle iba ben, dixeu, puñámolo ás 8:20 da tarde. Ás 8:20. Nada, a esa hora nada. A esa hora xa estou eu metida na cama. Onde vai? Vas estar na cama ás 8:20 da tarde, no mes de agosto. Pero non me acabas de dicir que sendo día se vai facer de noite. Faise de noite. Coño, pois xa vai facerse de noite xa me meto na cama. Palmira. Palmira, por favor, este é bon para toda a parroquia. A comisión fixo un esfuerzo É bo para pa traer o toda a eclipse para aquí. Quería levar a Abel Caballero para Vigo, trouxémolo nós para aquí. Que estás falando? Pero é bo para toda a parroquia, É sabes bo que era pa bo para toda a parroquia? Que fixerades unha sardiñada e queda todo o mundo contento ali. Sardiñada xa houve o ano pasado. Este ano vamos facer o eclipse e o ano que ven, ao salir a procesión da misa, meteoritos. Unha dúcia. Unha meteorito. Meteoritos. E Meteorito. a noite, despois do partido solteiros casados, misiles. Misiles. Serán bombas de palenque. Bueno, o que seña. O bombas atómicas, o que nos dé a gana. Vamos arriba xa de todo. Vámolo... Fixeche ben quitarlle a raíz, porque a raíz non lle deixa medrar. Non lle deixa medrar a raíz. Sí, señor. Que che iba a dicir eu, Canto vas dar po eclipse? É que eu, mira, chámame loca, Sí. Pero é que dixen eu. Eu vin o do eclipse vino na televisión, Sí. Non che vou dicir que non. Pero claro, eu pensei que eso era gratis. No. Home, non. Eso son... É algo natural. Bueno, son natural é todo na vida.
menos o pelo do Cholo Simeone, pero que non dá prendido, pásalle como a ti que non colle raíz. Non, o eclipse, a ver, o eclipse é natural, pero non é gratis. É da naturaleza. Pero non é gratis, non é gratis. Pero canto Tampouco habería... as mareas, a marea baixa e sube, pero depende en cada concello según se pague. Pero a ver, canto habería que dar, entonces, máis ou menos? Hai que dar a... Estamos pedindo, de verdade, o logio a voluntad. Non, o logio. Tu estás ben, o logio? Sí, bueno, perdón. Estamos pedindo a voluntad, cada un o que poida. Nós sabemos que tú non podes moito, que nunca económicamente fuche moi fuerte, sin embargo, Mari Carmen está moi fuerte económicamente. Que Mari Carmen, tua veciña Mari Carmen, bum, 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 toma, pama! Canto dou Mari Carmen? Mari Carmen deu moito. Mari Carmen é daqui de... Mari Carmen, porque ela ten cartos, pero bueno, tú tamén tes unha situación, ao mellor non estás ahora mismo moi ben. Pero xa fostes pola de Mari Carmen? Mari Carmen, uf. E canto che dou Mari Mari Carmen? Carmen deu, Mari Carmen... Canto dou Mari Carmen? Canto tes tú aí? Mari Carmen deu 300. E queríame dar máis, tuve que parala, porque... Douche Mari Carmen 300? Sí, está, caen os cartos, está, meteu agua con gas no váter. Pero bueno, se tú, oye, o que non pode, que primeiro hai que comer, 300 dou Mari Carmen? Sí. 350, Palmira, apunta aí. Apunta aí, Palmira, 350. Trouxeche bolígrafo. Non trouxeche bolígrafo. Joder, o único que tienes que traer é o bolígrafo. Bueno, pois xa está. Xa está. Unha cousa, Palmira, tú vas querer as gafas. Vas querer as gafas. Que gafas? Que gafas? As gafas do eclipse. No, pa aquí. Eu teño boa vista, No, pero... Eu sempre vim ben, como nos chaman a nosa familia, os miróns. Sí, pero non esas gafas. Hai unhas gafas que son especiales para mirar o eclipse. Pero sendo de noite tampouco hai moito que ver. Que queres ver? No, pero que son... O eclipse non se lle pode mirar de frente. Non me digas. O podes mirar de frente. Non? No. Pero eu miro así de lado. No, que necesitas unhas gafas que están homofóbicas. Como homofóbicas? Están homologadas. Homologadas, unhas gafas homologadas, sí. Unhas gafas homologadas. Están as boas, son FFP2. Como as mascarillas? Son os mismos sinvergüenzas os que as fixeron, sí. FFP2. O polo e non che... Con isto non che... Eu, se che dixo de verdad, eu tiña pensado miralo con unha radiografía que teño do hospital. Jódese che a vista, Que dis? O ollo é cóncavo. E ao ser cóncavo, concávase che pa dentro e... Se o ollo fora convexo, pero ao ser cóncavo é refractario e iso mátate... Aí está. E a gafa esta que é a regalada ou é a voluntad tamén? É voluntad tamén. É voluntad? Sí. E Partindo dun mínimo. Que mínimo? Parte dun mínimo... A ver, son materiales moi caros. Si é cartón, caralho. Sí, pero 1.000 euros. 1.000 euros. Como 1.000 euros? 1.000 euros. Estarme jodendo, non, José Antonio? O sea, como vai ser máis cara a gafa co eclipse? No, 1.000 euros a gafa no. 1.000 euros cada ventrículo deste. Cada... Que é imposible, non pode valer máis a gafa co eclipse, José Antonio. Xa, pero este é como as cápsulas do café. A cafetera é barata, pero por las cápsulas é onde che meten... Entendes? A ver se me entendo, porque me estou metendo ahora mismo aquí nun gasto, José Antonio, que tampouco sei se me vai valer a pena ou non, porque non sei se me vai gustar, non sei. Tú non sabes se vai gustar o eclipse ou non? Claro. Claro. Estou che pagando e a mellor non me gusta. Que fa? Si, por exemplo, pero si, vale. Podemos probar, se queres. O qué?
A ver se che gusta o Eclipse. Pódese probar, a ver. Vente para aquí, José Manuel. Ai, José Manuel, deu logo. Nos ahora, desde Barcelona, fanos Eclipse, tú xa te das unha idea se che gusta. Barcelona? Sí, está en Barcelona todo isto. E- Por favor, público, poñed as gafas do Eclipse. Hai un murmullo aí. A ver. Atención, porque isto é unha cosa nunca vista, Dádelle ao Eclipse. Que? Que? Non te sabería dicir ahora mismo, non... Non che... Está ben, Sí. pero... Onde vai? Eliseu! Eliseu! Dalo detrás. O te ha posto detrás de mí. Non me... Home, non é o panorama, pero... Non É dicir, é espectacular, Eu que sei. Mellor damos cartos. Home, non, como vai. Damos cartos porque non me... Se isto o Eclipse é un espectáculo increíble. Tú, cando vas volver a ver na túa vida, de repente facerse de noite ás 8 da tarde? Eso este ano 2180 non volve a pasar. De que falas, José Antón? Pero tú, cando vas ver facerse de noite ás 8 da tarde, na túa vida? Cando? Cando cambien a hora? Un aplauso para Dani Fernández. Viñe moi rápido. Viñe moi rápido. Viñe desde Orense camiñando así. Contaba eu antes, vai invitado temos hoxe. Hoxe estás emocionado, non? Sí, pero moito. Eu miro de fai moitísimos anos e parece unha persona impresionante. Así que vas flipar. Eu tamén admiro moitísimo. Falaxe con el xa? Falei 2 minutos, que foi pouco, pero bueno, valeronme, sabes? Foron suficientes. Que tal está el? Il ben. Sí. El está mellor que a min, casi. No, está ben. A volta da publicidade de un anuncio falaremos con esta persona que levamos moitos anos querendo falar con el. Un anuncio, volve.